A columna de contidos é unha das opcións que nos permite H5P para agrupar nunha única actividade contidos interactivos dos que vimos nos vídeos anteriores. Temos a posibilidade de combinar información e preguntas. Neste exemplo vemos como hai unha imaxe, un texto informativo sobre a imaxe e preguntas de verdadeiro ou falso de escolla múltiple. A retroalimentación cada unha das preguntas inmediata. E ao final obtemos un resumo dos resultados obtidos nesta actividade. Para creala, temos que engadir unha actividade do recurso, seleccionar H5P, e no buscador seleccionar columna. Admitimos o seu uso e ampliamos para traballar con comodidade. Temos dous pasos, un poñerlle o título que queremos que apareza na aula virtual e que vexa o alumnado e a partir de aí ir engadindo contidos. Seleccionamos o contido que estimemos oportuno e unha vez que seleccionamos abre outra vez a lapela para engadir ese contido. Como empregar cada un destes contidos? Témolo nos tutoriais que puxemos anteriormente. Unha vez rematada esta actividade, podería engadir outro contido a continuación. De todas estas opcións, pois podemos empregar a que estimemos máis oportuna, que nos convene a mellor para a organización que lle queramos dar este contido, esta actividade. Como dixen ao principio, é unha opción estupenda para agrupar contidos de diferente estilo, e poder presentar contidos, vídeos interactivos, mesturados con preguntas, con avance da unidade didáctica, etc. Cando rematemos, como sempre, salvamos, guardamos e presentamos. E o resultado sería algo similar a isto.